O Chantada B gañou por 3-2 ao Calasancio este sábado no Sangoñedo. Os de Juan leváronse os 3 puntos nun partido no que o resultado foi incerto ata o pitido final. Os chantadinos rematan a Liga coa tranquilidade do traballo feito, mentres que os monfortinos chegaban ao Sangoñedo loitando pola salvación. A arbitraxe foi cando menos polémica e houbo decisións que non gustaron nada na grada, pero os locaenos se descentraron e leváronse os merecidos puntos. Conseguimos encadear a segunda vitória consecutiva despois da do outro día en Paradela. Foi un partido ante un rival que se está a xogar a permanencia, que saliu moi motivado. Nos adiantámonos pronto, os 5 minutos, con gol de córner de Diego. Eles empataron tamén os poucos minutos. Hasta a primeira metade pois houve algunha chegada dos dous equipos, pero ao descanso chegamos co empate. E despois, ao principio da segunda metade, adiantámonos con tanto de José Carlos. Incluso fixe o Diego outro gol anulado por un fora de xogo bastante dudoso. Cerca do final, a falta de 10 minutos ou así, conseguiron empatar. Quedámonos con un home menos por unha expulsión de Diego tamén moi rigurosa. Pois eles que tiñan máis necesidades apretaron máis e incluso tiveron algunha ocasión. Tamén é certo que nós co 2-1 pois tiveramos varias. Co empate pois xa nos últimos minutos, neste caso marcou tanto definitivo Mirás, un rapaz cadete pois que debutou onte co equipo filial, xa que tiñamos bastantes baixas. Ainda houve tempo para que eles tiveran unha pena máxima ao seu favor, tamén moi discutible. O suizo atinou neste caso e evitou o gol e conseguiu que mantuveramos os 3 puntos. A falta dunha xornada para o remate da Liga, o Chantada B ocupa a 7ª praza, unha posición meritoria para un filial que este ano aportou moito a un primeiro equipo que tivo moitas baixas ao longo da competición. Si, esta semana conseguimos mellorar un posto na clasificación, superar o antes. Agora estamos sétimos. Na última xornada, pois, en función dos resultados, a clasificación final será sétimos ou oitavos. É certo pois que quedaremos no medio da táboa e pouco varía, pero a falta dun partido intentaremos sacar os 3 puntos que nos permitan manter esa 7ª posición. O filial da SD poñerá punto final á Liga na casa do Santa Comba, equipo que ocupa a 6ª praza na táboa. O encontro xogarase despois do parón de Semana Santa o día 27 de abril. O rival que vai sexto, pero a ventaxa non son 8 puntos, co cal xa non o damos pillado. O objetivo será facer un bo partido para despedir o campeonato de Liga.